Bueno, unha semana, como sempre, que ves dunha derrota, en este caso creo que todos coincidimos que foi xusta, non? Sobre todo porque creo que no segundo tempo nós non estuvemos ao noso nivel, pois sempre é máis preocupante que cando, perdes pero fixeches as cousas ben, que tamén pode pasar, non? Aí, pois sempre tes onde agarrarte, así que, preocupados un pouco polo segundo tempo do outro día, de ser capaz de correxir pois eso, un 45 minutos onde fomos superados, pensando no seguinte partido, como sempre facemos, en volver a retomar esas sensacións boas no xogo nosas para competir moito mellor. Temos a lesión de Lamelas e de Arón, está Concheiro por acumulación de tarxetas, son as baixas que temos. E Estramil tamén vai a viaxar, tamén vai estar na convocatoria. A baixa do Xios era algo co que contábamos xa fai uns días, así que, xa preparamos o partido sin telo a él, vamos a competir cos que estamos. Se a comparativa é co partido de ida co Ceares, hai que mellorar a definición, porque aquel día fixemos moitas cousas ben, tuvemos moitas ocasións, pero non fomos capaces de facer gol nun partido que creo que dominamos con bastante claridade. Se o comparamos con o partido deste sábado, temos que mellorar moito co que fixemos contra o Langreo, sobre todo no segundo tempo, de ter moita máis paciencia, de estar moi mellor organizados, de ter máis claro como atacar, non volvernos tan tolos, sobre todo a partir do 0-1, así que, retomar un pouco o que éramos antes dese segundo tempo contra o Langreo, que creo que para min é o peor segundo tempo da tempada. Afecta moito, porque vamos a ver como está de blando, se o balón pode rodar ou non rodar para facer un fútbol máis combinado, ou temos que ser máis directos. Hasta que vexamos ali realmente como está o campo, pois é difícil de prever o que podemos chegar a facer ou non co balón, pero está claro que vai a condicionar, sobre todo se está moi mal. Para nós, agora máis ou menos a que adestramos, tampouco temos maior inconveniente por eso, hai que adaptarse, sabemos que probablemente sexa tamén horario porque hai luz natural, pero non hai luz, digamos, artificial, non hai focos e demais, é unha hora, con estes días de sol que están salindo, unha hora boa para xogar. Pois un equipo que ten moi claro o que quere facer, que é moi competitivo na súa casa, apoiado pola súa xente, que é certo que non está ben na clasificación, pero que non perde ningún partido sin pelexar, sin estar en el, un equipo cunha idiosincrasia, cunha idea moi clara, que a defenden de principio a fin e que complican a calquer rival da categoría. E en este tipo de partidos, repito, que vamos a ver como está a superficie, si ese fútbol directo, ese segundo balón, esa acción a balón parado, unha perda. Hai pequenos factores que toman moito maior importancia cando o campo se atopa así, pero hai que esperar a verlo ali. Sí, é un equipo humilde, pero con unha sensación, ou polo menos o que transmite, de orgullo de pertenencia dentro do clube, un clube moi especial, con moito arraigo, onde é certo que van colistas, pero é certo que compiten sempre, entonces non te podes quedar ca clasificación, e menos con estes equipos na súa casa, que sempre teñen moito apoio, que se sinten fortes, e que ali son moi complicados. Se alguén non se pode fiar de partidos contra colistas ou penúltimos e tal, creo que somos nós. Sí, porque os partidos mudan moito, se te pos por diante, o rival se ten que arriscar máis, ou se ten que descubrir, ou eres ti, o que vas por detrás, tes prisa, tes que descubrir, pois claro que o primeiro gol sempre é moi importante, pero o máis importante é entrar ben no partido, estar competindo sempre, estar moi concentrados, porque creo que así vamos a ter opcións de poder gañalo. Eu creo que é importante non perder, ou é importante gañar, porque cando ves dunha derrota, sempre eu comento aos futbolistas, é importante que non chegue outra consecutiva, ser capaces de cortar eso para que non se acrecente, digamos, a semana sin sumar, eso é o máis importante. Así que vamos a pensar en romper. Vimos dunha derrota, volver a gañar para olvidarnos da derrota, que realmente como te olvidas dela e volvendo a gañar, eso é a nosa idea.